Roberto, moi boa tarde. Moi boa tarde, Juan Fuentes, dá gusto irte falar, dá gusto irte falar. Tócame a min agora, o que? Non sei, te levas un mandil, que vas a hacer? Que maravilla do trator de leña feito, eh? Sí. É que dá gusto ver un trator de leña feito xa, verdad? É un premio bo, É un bon premio, falaremos despois con eles. Ahora vamos a falar de ovos. Teñan atentas e atentos porque o que vai pasar agora mesmo vai cambiar o mundo para sempre. Así? Sí. Atentas, atentos. A ver. Estou con María, boa tarde, María. Boas. Con Loli e con Mari. Sí. Elas veñen de Pazos de Borbén, dali de Nespereira. Nespereira. De Nespereira, sí. fan a festa do ovo. Pero que pasa? A ciencia falou e dixo que levamos toda a vida cascando, rompendo mal os ovos. Perdón? Ollo isto. Ollo isto. Quen fixo esta tortilla que veo por aquí? Mari. Fixo a Mari. A tortilla ten unha pinta No, ten unha espectacular. pintaza, Vale. increíble. Mari, dime ti a min con estes ovos, cando vas fritir un ovo, por exemplo, tú como rompes na tixola? Como fas? No, non rompo na tixola, É onde o rompes? Pódelo romper, eh? No, rompo nun plato. A rompelo no prato? Sí, A ver, explícame a min aí. No, pon o prato aí. Pon o prato aí para que se vexa ben. Aí está. Daslle contra o borde. Mirar que non caia nada. E aí está. Mal. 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 Como mal? Si Mal, quedou mal, mal, perfecto. mal, mal. No, no. Estou a investigar nos científicos. Sí. Mal. Non ten que ser así. Entón- Queres probar ti, Loli? Tú fas así tamén? Eu tamén. Tú pegas de aquí contra o borde A ver. e bomba. No, se fas igual é mal, eh? Fai de outra maneira. No, ti fai como fai Rompo na aquí. A ver, hai xente que lle vai directamente á tixola, eso no. Porque poden... se pode, ¿no? Claro, van a bater. Nada, deulle no borde igual, nada. Mal. Todo mal. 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 Ben. Explícovos. A ver, Explícovos. Aí falaste, Loli, a ver, a ver. A ver. Atentas, atentos na casa. Eu vou dicir o que dixo a ciencia, a xente que sabe. Non simplemente vémolo e trasladámolo, vale? Ben. Aquí o problema dos ovos é que non entren bacterias, que pode haber por fora, que non entren bacterias Claro. dentro do ovo, non? Vale, entón, a ciencia di que se lle damos contra o borde, contra o canto aquí, damoslle pa dentro. Entonces, claro, a cáscara vai pa dentro e mete a bacteria dentro. Entón, a ciencia di que para que non pase eso, Pero o que hai que cantas facer... tortillas fixo a ciencia? Eu digo a ciencia como se fora unha persona, pero a ciencia, a ciencia. Entón, non darlle aquí porque senón, claro, golpea a cáscara vai para dentro, se houbera bacterias. Entón, non me vai salir, pero eu vou intentar explicar. Hai que facelo en plano, non no borde, en plano, un pouquiño de nada, un pouco de nada, un pouco así, sabes? En plano. Entonces agora ti meteslle os dedos, Eu non o vexo, Eu non vexo. Ah, que va, sí, é que xa dixo a señora aí no público. Bo, non me vale. Pero e temos un vídeo de como se fai ben. A ver, temos ese vídeo, témolo. Temos o vídeo de como se fai ben. Vámonos. Aí está, mira. Mira. Non ves? Aí si metes os... Esa é unha atrapallada porque estás metendo a cáscara por dentro. Igual. claro. Ao final é o mismo, A ver, o que di a ciencia é que mellor escachalo nun lugar chan, vale, non contra o canto, porque o que se trata é de non escachar co golpe a Vale. membrana que vai Trae pa dentro aquí, do ovo. trae pa aquí. Eso Porque no, a que membrana dentro do ovo temos que facer cos... Esas son delas. Ah, vale. O sea, tú dices que en vez de cascar aquí no lado, Claro. en vez de cascar aquí no lado, cascar aquí, Aí. no chan. E, Vale. xa te pasache. Claro, e foi moito. E agora abres aquí. Xa está, perfecto. Sí, señor. Non o vexo, A la mierda, a ciencia, todo. A ver, Eso digo quería- pero digo unha cousa. E se se lavan antes de facer, vos lavádelos? Non se pode. No, digo xusto antes, non digo... No. Que lles entra auga e... No. Un día temos que preguntar a ciencia como se saca a merda que leva por fora os ovos das Estas galiñas. mulleres saben máis que a ciencia, Claro, é o que iba a decir, porque Nespereira, Aí en está. Pazos de Borbén, cantos ovos fixeste esta fin de semana? Moitos. Moitos? Moitos. 2000 e moitos. Cantos son moitos? Como 2000? Sobre 2.500, por aí, non? 2.500 por aí. ovos? Sí. Houve moita xente, Pero de onde eh? salíron tantos ovos? Dos De toda a parroquia. Que ahora está prohibido ter galiña na casa, onde saíron? No. Si tes o carné, Tú cantas galiñas tes? a ti 5. Ten 5, ten 15. Pero que había clases de zumba na Sí, festa que ten 5, ten 15. Estamos vendo aí Tamén tuvemos baile para Mira rematar pa aí. todos, sí. Toma. Mira, Temos un grupo de baile de unha chica de Nespereira pois que organizou isto magnífico para que todos participásemos ao final. Mira que hai xente aí baila. Pa misa non vai naide, pero pa eso. A bailar. A misa o cura del solo con 3. Pois E que ese día por parte. Íamos fritidos ou que había no menú? A ver, as expertas. Tortilla,
Que facemos Tortilla. así, sin chorizo ou con chorizo picado. Vale. Había o plato combinado, que é o plato estrela da festa, que son patatas fritidas con 2 ovos e un chourizo. Oh, eso é insuperable. Iso é moi non rico. hai. Eso E é despois temos os grelos cocidos con 2 ovos, patata e chourizo tamén. Empanada de atún e ovo. Esa que hai, esa é de atún e ovo. Esa é de atún e ovo. Vou probar a tortilla. Proba a tortilla e a ver que din as galiñas de Nespereira, Mira que amarilliño. Teoría de veras está rica. Epa, quen anda aí? Buenísimo. Está boa. Ten chamado na porta, quen anda aí? Ópala! Aí ven Nespi, un aplauso para Nespi. Nespi é a galiña Nespereira e a vosa mascota, non María? Sí, este ano incorporamos a Nespi e foi todo un éxito rotundo. Non sei se será, pois, pedirle unha galiña que escache un ovo, pero como, Espi, ti como escacha os ovos para fritir? Claro, con luvas un pouco máis complicado. Pero é jaliño ou é jala? É jaliña? Ti que crees? Bueno, non sei. Eu creo que é jalo, É jalo, vale, é jalo. De momento temos o galo, igual algún día temos a galiña. Pero que a min dixeronme que Nespi era unha galiña. No, eu creo que aí equivocaronse Ten porque días, a cresta como o reloj de esta- Farruco. Como o reloj de Farruco, ten días un día. Un galo, outro día unha galiña. O que manda no corral. Vale. Que ten as galiñas contentas. Sí. Pois en contado estamos María, a facer tortilla todo o está menú buenísima, aquí. Está ¿Así? rica. Metiche cebola, que se é un error, debías ir para a cárcel por eso. Porque para que lle metes cebola? Para que lle metes cebola? Unha pouquiña. Pero que non nin pouco, nin moito, nin fai falta cebola ninguna. Iso porque a ti non che gusta. Porque o ovo é boísimo, as patacas son boísimas. Está perfecta. Para que lle metes cebola? Pero gusta ou non? Sí que me gusta. Ah, vale, pois está. Está boa, está Aí moi para boa. De Mari. eso se trata. Pois en contado